Estou dentro dunha estación de metro e tamén hai o típico centro comercial como en Xapón, é moi parecido, con tendas, con cousas de comer. Recórdame totalmente a Xapón. E por suposto cousas deliciosas, como aí, ou esa pastelería. De feito, aquí se pode ver un restaurante xaponés que ten as míticas comidas para almorzar aí de plástico. E outra cousa que me fixei en Taiwán é que hai moitas cadeas de comida de Xapón, o sea que a influencia de Xapón sigue aí moi presente. Antes de sair á rúa, antes de emerxer despois de vir do hotel, que acabo de almorzar, pero acabo de caer xa no primeiro boba. O té tipo boba eu creo que é originario de Taiwán, se non me equivoco. Este en particular é de sésamo negro. O que é o boba é té, normalmente con leite, que ten unhas boliñas, neste caso son cadrados, pero normalmente unhas boliñas como xelatinosas. Me pedín un postre que xa probar algo parecido en Boston, que é como unha sopa doce, podes pedir a fría ou quente, eu pedín a quente. Trae como unhas boliñas de arroz, eu quería de xenxibre pero non queda, entón pedina de tamén sésamo, que me gusta moito o sésamo negro. Está moi rico pero moi doce, todo é doce o que estou tomando. Todos estes días estou tomando cousas moi doces, así que non sei que tal me irá para a saúde. A sopa está super cremosa, sabe como a algún froito seco, aparte de sésamo, debe ter noz ou algo así. E logo están as boliñas, bueno, bolazas de arroz que son moi brandiñas, pero parecen estar recheas de algo. Diría sésamo tamén, ou absorberon o sésamo. O sabor deste sésamo negro recórdame moito o chocolate, debe ser por eso por lo que me gusta tanto. Aparte de azúcar, isto debe ter un número de calorías inimaginable. Bueno, estou no Taipei 101, o Taipei 101, que é a torre máis icónica de Taipei, a máis alta, evidentemente. Mide máis de medio kilómetro, foi a primeira torre na historia de medir máis de medio kilómetro. No seu momento foi a torre máis alta, xa non o é. Ten un sistema moi interesante de un péndulo interior para que non caia cos terremotos, ou para que os terremotos non lle fagan excesivo dano. Vou entrar, a pesar de que hoxe a vista non vai ser boa porque está nublado, pero é o último día que estou aquí, e para ver tamén ese péndulo. Por certo, tardaron acabo de ler, uns 4 anos en completar a torre, desde que empezaron ata que remataron toda a torre, así que impresionante. 양쪽 모니터를 켜시면 엘리베이터의 칭수 높이 속도와 시간을 보실 수 있습니다. 我们已经抵达，谢谢。 Bueno, estou nunha parada obrigada, que é o monumento a Chiang Kai-shek, que é o ex-presidente, ex-líder, ex-generalísimo da República de China, xa cando estaba en China continental e logo pois foi dos que fuxiu da China despois da vitoria comunista e estableceu o goberno da República de China aquí, que hoxe sigue sendo ese nome oficial, República de China. Mirade a dimensión da praza, igual non se ve ben no vídeo, pero
é monstruosa de grande que é. Hai un museo, unha biblioteca e aí ao fondo está o monumento a este señor que é moi polémico, hai xente que di que foi moi bo, hai xente que di que foi malísimo, hai xente que di que axudou coa corrupción, hai xente que di todo o contrario, hubo un goberno, aínda que a Constitución era democrática, de facto durante moitos anos foi moi totalitaria, entón, bueno, é unha figura controvertida. Deixo aí, quen queira que lea máis. O soño deste señor realmente e os seus plans sempre foron retornar a China, reconquistar China, porque cando se estableceu a Constitución da República de China, que é Taiwán, realmente na Constitución tómase toda a China, todo o que hoxe coñecemos por China máis Taiwán, como parte de China. De igual maneira, os comunistas incluíron na súa Constitución a Taiwán parte de China, por eso hoxe en día China sigue estando moi enriba e considera esta illa, Taiwán, parte da República Popular de China. É un golpe moi forte tanto para ele como para o que son os nacionalistas chinos, os taiwaneses de hoxe, pois foi que nos anos 70 as Nacións Unidas, que eles foran parte da súa fundación, a República de China, Taiwán, cambiaron de bando, digamos, e deronlle o recoñecemento de China á República Popular de China. Entón, hoxe, Taiwán non é representante na ONU, eso foi un golpe moi grande para Taiwán. Moitos países non teñen embaixadas ou consulados, non lles chaman así as oficinas que teñen neste país para non enfadar a China e polo recoñecemento da ONU á República Popular de China. Entón, o que teñen son pois oficinas de intereses comerciais, diplomáticos, o que sexa, pero non se lle chama consulados. Pedín nun sitio bastante típico, pedín unha sopa de fideos de arroz, sopa de peixe, fideos de arroz, unha bola de peixes, supongo que son unha albóndiga de peixes, un ovo marinado e logo pedín uns pastéis de rábano, a ver como son. Costoume 160, creo, que son 3 euros, 4 euros. Este é a vista do sitio. Aí están cocinando. Bueno, o restaurante era moi auténtico, estou sudando como un porco porque facía unha calor da leche, aparte tes moi pouco sitio, supoño que tamén porque son máis pequeniños eles, entón estaba aí encollido, hai moitísimo balbordo, está sempre a tele posta, a xente falando, escoitas a cociña porque a cociña está aí aberta, e bueno, aparte comín sopa, estamos a 25-30 graus, entón... É curioso que os locais de al lado están baleiros, pero ese está cheo. Estes son os de al lado e logo está o no que comín eu. Por algo será. Estou no mercado de Raohe, que acabo de buscar. Hai moitos mercados en Taipei de noite de comer e tal. E mira, simplemente mirei un que non fará super turístico, ainda que, bueno, supoño que hai moitos turistas tamén. E vou comer algo e quedei tamén cos meus novos amigos desta viaxe que dixeron que tamén iban vir. Así que ahora vou probar algo de comer. How much is one? 50, iba a decir wons, $50, que é un euro e algo, creo. Xa voy a probar esto en Estados Unidos, esta carne.
Está boa. É como un pouco doce. Debe de ter algo de azúcar ten. A ver, aquí hai opcións de todos os tipos. Hai postres a barrer, hai cousas fritidas, hai bebidas, hai un pouco de todo. Hai camisetas de Totoro, moi bonitas. Hai ata masaxes de pés. Non sei o que lle están facendo a esta señora. I mean, I'm not kidding. Yeah, hold it, thank you. You're welcome. You said China? Chinatown in Kuala. Ah, okay. Yeah, let's try that. For two. Yeah. Okay. Sold out. Bueno, estivo ben ter compañía no mercado porque podes ir probando un montón de cousas. Fomos compartindo toda a comida, entón vas pedindo un pouco de todo e probas todo, menos as cousas con queixo, que aí non entraba a compartir.